Ben, hoxe, por desgracia, somos testigos do desmantelamento do cuartel de Trasmiras. Isto non é o que se nos trasladou na subdelegación do goberno hai 10 días o alcalde de Sarreaos, Gumersindo Lamas, e a min, pero vese que se nos está engañando. Non é solamente que se nos engaña a nós, senón que eu creo que se lle está faltando aos veciños de toda a provincia, non solamente de Trasmiras e Sarreaos, que hoxe son os que nos toca presenciar isto, inda que nos digan que non, que o cuartel de Trasmiras non se vai a cerrar. Eu creo que todos son testigos de que, por lo menos, os guardias non van ter nin onde se sentar, porque creo que lle levan hasta a última silla. Desde os concellos estamos dando todo tipo de facilidades, todo tipo de solucións, pero non se nos están escoitando, nin siquiera se dignan a contestarnos e dicirnos, pois nin siquiera o que vai a pasar, nin se nos comunica unha explicación do que nós estamos vendo. Faremos todo o posible porque nos teñan en conta. A primeira alternativa que ofrecemos desde o Concello de Trasmiras foi as instalacións da Escola de Música, que son ese edificio verde que está perfectamente rehabilitado e perfectamente válido para poder acoller os servicios dos guardias civiles e que puderan exercer a súa labor nesas instalacións. Inda a día de hoxe non tuvemos ningunha contestación dese primeiro escrito. Mandouse un segundo escrito á subdelegación do goberno para a rehabilitación integral do cuartel, para que nos axudaran a facer. A día de hoxe non temos ningunha contestación, pero é que nin sequera unha chamada de teléfono, nada. O servicio, non hai nin autobús, nin hai nada para ir aos ese sitio. Entón non se necesite incapacitados por non poder facer nada, non ter acceso a poder subir a aquella protesta. Foi ben. Hai quen dice que se marchan agora daqui, pero que ainda siguen por telefón deste cuartel, que non é seguro ainda que porque de hoxe dicen que as obras que van seguir. Unha vez que marchen, non hai solución para o que dice a opinión pública do momento que marchen, que vai vir despois. Unha vez que aquí tiña sitio onde meterse para, en cuanto non se solucionase a papeleta do cuartel. Hai casas para meterse onde... Que en cuanto non arreglaran, que se lle ofrecía unha casa boa aí para instalarse e tal, pero ao final, pois non. Se os veciños tiñan desbotrato cos guardias civiles, estaban todos contentos, todos moi bons, o sea, vos, cumprindo que a súa lei cada un, pero bueno, dentro do tal, moi ben, que a Guardia Civil aquí, toda a vida, desde que estaba aí do cuartel, moi ben.